neste 20 de outubro adiantábamos que íbamos a falar de circo. E que o circo, a verdade é que ten moitas cousas máxicas. Humor, poesía, risco, son malabares, maxia, música, movimento, pero sobre todo eu penso que é talento feito co corpo, coa emoción bueno, con todas as partes do corpo, vamos. Aquí en Santiago de Compostela, pois temos a Pista 4, que é a compañía e produtora de circo máis relevante das artes vivas da nosa comunidade. Unha compañía nacida no ano 2006, é dicir, que leva xa 19 anos facendo que o público mire o mundo dende outra perspectiva. Temos os nosos estudos aquí a Belén Brandido, porque resulta que Pista 4 ven de ser recoñecida nada menos que co Premio Nacional de Circo que outorga o Ministerio de Cultura. Que tal, Belén? Moi bo día. Moi bo día, chegou a chuvia a Compostela. Chegou o outono. Sí, chegou o outono. Pois moi bo día, moi felices estamos por este recoñecemento, a todo un sector, non só a compañía, sino a todo un sector, a toda unha xeración, como decimos nós, que levamos, son 19 anos así como oficiais que xa entramos na veintena, xa empezamos a celebrar os 20 anos, pero realmente empezamos bastante antes no que foi, bueno, o xérmolo de un novo circo que se empezou a instalar e que se empezou a facer en Galicia. Entón, pois estamos de celebración con un 20 aniversario casi ás portas e arrancando con un Premio Nacional de Circo. A verdade é que moi contentos. E como foi, pois, cando vos enterastes de que o Ministerio vos otorgaba este premio? Como recibiche desa noticia? Pois por unha chamada do ministro. Chamoume a min concretamente. Sí, non daba eu moito... Estaba con outra historia de traballo e non estaba na oficina ni nada, sino que estaba na rúa e chamoume el directamente para darnos a noticia e ao principio así como un pouco desconcertada, non sabía si crelo ou non crelo, milésimas de segundo dime conta de que era verdade e nada, e pois moi felices. Ademais nun momento, como digo eu, que tamén sempre... A ver, os recoñecementos sempre veñen en calquera momento e porque, bueno, nas artes escénicas hai que estar picando pedra bastante. É un tema, é unha situación a que hai moi precaria, de moita precariedade e non sempre, pero que hai bastante nas artes escénicas en xeral. Isto é unha das loitas que temos, entón, bueno, claro, de repente tamén recibir non só polo recoñecemento, sino porque tamén hai unha cuantía, pois de repente como, guau, respirar un pouco aliviados e de repente como, bueno, algúns dos meus socios con vaguas nos ollos. Claro. Por ambas partes. Claro, porque é unha cuantía de 30.000 euros ese premio, que, como ben dis, pois, no sector das artes escénicas eu penso que é moi vocacional. Bastante vocacional. Isto é de resistencia, guerrillera, facer cultura por amor e de resistencia e porque, bueno, porque hai... porque ti crees no que fas, aparte de que che gusta crees, tes un compromiso tamén cos públicos, coa xente que acude ano tras ano a ver os teus espectáculos, tanto na rúa como nos teatros, tes un compromiso tamén coa profesión e cos programadores, coa xente da outra parte da cadena de valor, non? Que son tamén moi importantes, que confían no teu proxecto e que tamén eles teñen moitas dificultades, pero que tamén pois te van apoiando e te van impulsando na medida que poden. Entón, sí, o que pasa que, claro, bueno, si noutras áreas, evidentemente, pois hai restriccións de orzamentos e todas estas cousas que tamén son moi importantes e moi necesarias, na cultura sempre somos como os últimos e sí, é unha labor de resistencia.
a verdade. Habería moito que falar aí. Temos tempo para falar. Quero destacar o que sinalou, o que salientou o xurado deste Premio Nacional de Circo, que destacou a vosa labor na creación e difusión de propostas circenses dunha enorme presencia escénica, rigor e carisma, con importantes fitos como no 2024 foi a xira de Drop, unha montaxe sorprendente cunha linguaxe propia, e a consolidación do espectáculo Orquestra de Malabares, no que fusionades a música e o circo, un traballo de gran formato co que lograstes pois unha amplia proxección nacional e internacional. Pois sí, a Orquestra de Malabares é como chega nun momento, é como o noso buque insignia, non? É un espectáculo que nos está dando, continúa a darnos moitas alegrías, co que viaxamos, agora concretamente nos vamos esta semana a Fuerteventura, logo marchamos a Colombia, logo volvemos a Península. É un formato que facemos coas bandas municipais ou as orquestas sinfónicas de cada vila ou cidade que visitamos, polo tanto é unha posta en valor dun colectivo cultural, neste caso das bandas de música local, entón sempre acada un grandísimo éxito con un tema que son os malabares e o humor. O humor é un fío conductor en todos os nosos espectáculos. E Drop? E Drop estivemos en xira o ano pasado, este ano 2025 e o ano pasado. Este ano estivemos en xira no primeiro semestre, agora no segundo semestre, como temos bastante lío e xira internacional, como algúns artistas os teño en ambos espectáculos, non temos nada, pero agardamos que a partir de 2026 xa temos algunhas chamadas. Drop é unha peza radicalmente diferente, unha peza moi plástica, unha peza solo para teatros, porque, bueno, a concepción é así, e na que camiñamos, aínda que é para todos os públicos, está máis enfocado a un público adulto e se trata de falar dende as novas dramaturxias, chegarlles ao público co circo, co noso circo, pero de outro xeito. Drop significa na linguaxe malabar error. Entón, o espectáculo en sí versa sobre a non aceptación do fracaso nas vidas cotiás da xente, das persoas. Sempre estamos todo o tempo con retos, con éxitos, temos que estar como feitos o éxito nas redes, na vida, senón, bueno, aí veñen un montón de consecuencias a posteriori. E fala diso, a primeira escena é unha caída xa de 3.000 malabares, 3.000 pelotas que caen, polo tanto son 3.000 erros, 3.000 drops, e a partir dai empeza toda a viaxe. É moi bonito, é duro porque é crudo, vamos acompañados o pián por por un dos músicos de aquí de Galicia máis recoñecidos, Nacho Icmic, un piano clásico que tamén se rompe nun momento dado e que tamén é o que conforma a banda sonora desta historia así tan cruda, pero é super plástica, e a verdade é que tamén moitas alegrías, a xente se queda moi alucinada, porque nós o que tratamos, traballamos para todos os públicos, traballamos para público familiar, pero tamén queremos chegar ás salas e queremos traballar para público adulto, como hai teatro para adultos, como hai danza para adultos, danza infantil, pois tamén o circo, tamén hai circo máis para adultos, no que traballamos con diferentes temáticas, con diferentes dramaturxias, e que o temos aí. Entón, no noso amplio abano de espectáculos, porque temos un montón e traballamos con moitísimos artistas, pois tamén temos esa variante, non, dese circo máis contemporáneo, con dramaturxias máis para adultos, e que queremos tamén ter entrar nesa liña de traballo. Nestes casi 20 anos de traxectoria, como mudou o circo? Como mudaron as correntes circenses? Bueno, aquí en España, a nivel estatal, bastante, porque evidentemente hai un circo clásico, o circo de carpa, que é o máis recoñecido, o que o público tamén ten máis identificado.
que o que estábamos acostumbrados. Agora xa non, ese circo de carpa, ese circo clásico sigue existindo, pero hai outras novas correntes, que o circo na rúa, por exemplo. O circo na rúa xa está, bueno, xa por dereito, xa está moi recoñecido, está moi instalado, os públicos saben perfectamente cando hai programacións, acuden en masa, é un terreno que xa o circo, como digo eu, o ten gañado, e logo pois entra estas novas correntes do circo sen carpa tamén, de chegar aos teatros, de facer de traballar coas novas linguaxes, coas novas dramaturxias, de traballar contando historias, non simplemente a exhibición da técnica, que é maravillosa, sino que vai vinculada a algo que narrativamente queremos que lle toque ao espectador, e tamén pois a hibridación con outras disciplinas, como é a danza, o movimento, como é o teatro, o texto. De repente se traballa máis tamén co texto no circo. Entón, bueno, hai un cambio importante que xa ven, en Francia xa está máis instalado, no norte de Europa, pero que aquí quizáis non estaba tanto, e que agora pois temos todo isto. Tamén o circo de animais xa non está autorizado. Sí, sí. Entón, bueno, pois mudou afortunadamente, mudou bastante, e convivimos todos. Hai público para todos. E como foron os vosos inicios alá por o ano 2006? Bueno, pois polo ano 2006 os inicios foron moi motivadores, con moitas ganas. Realmente no 2006 o que pasou foi que se consolidou Pista 4 como empresa, como compañía. Realmente os inicios foron antes, que foron nun primeiro momento na Casa Encantada, cando se facían as festas da Casa Encantada, unha casa ocupa que había aquí en Santiago. Entón aí, pois algún dos primeiros, dos pioneiros e dos fundadores de Pista 4 empezaron a facer pois algunhas actuacións. Logo Chévere, que levaba a compañía Chévere, que xestionaba a Sala Nasa. A Sala Nasa empezou a coller tamén as festas de circo, os Jastas Pista, nun momento en que ademais había xa como a inquedanza de ir a formarse, de moitos artistas de ir a formarse e profesionalizarse. Aí moitos dos nosos fundadores e socios e outros máis se foron pois a Inglaterra, se foron a Francia, se foron a Argentina, a Brasil, a formarse, a profesionalizarse, e volveron con título universitario como profesionais do circo. E aí é cando se funda a Escola de Circo, a Asociación Circo Nove, aquí en Santiago, sí. Aquí en Santiago, que tamén fai estes 20 anos e que acaba xusto día antes de darnos o Premio Nacional. Acadou a compra da nave de Circo Nove, que tamén foi un paso moi importante. Pois se funda Circo Nove e paralelamente fundamos a compañía para, bueno, pois a parte máis empresarial. Entón, os inicios pois moi ilusionantes, con moito nervio tamén deste arranque de xente nova e a tope, e tamén con un apoio importante por parte das institucións nese momento. Entón, nun momento no que políticamente, ademais, se lle impulsa bastante e se confía en o potencial que ten o novo circo a nivel Europa, e entón se fai unha coproducción co Centro Dramático, se empezan a facer accións e se empeza a facer tamén un intercambio con un programa europeo, Genstales Europe, con Francia e con varios países de Europa. Entón, bueno, a verdade é que foron uns inicios completos, moi ilusionantes e certeros nun momento dado para min, penso, e aí con un impulso tamén pois por parte de quen tiña que impulsar esta nova andaina, dunha nova disciplina, dunha nova arte escénica, bueno, non nova, pero desta arte escénica, non? Que arrancaba de outro xeito xa. E falabas do Centro Dramático Galego, que estes días estades tamén a colaborar aquí en Santiago no Salón de Teatro cunha das funcións que ten agora mesmo o Centro Dramático Galego. Contame. Si, serie Klopen, e que ademais todo ben,
Bueno, a verdade é que o Centro estamos moi contentas porque o Centro Dramático por primeira vez decidiuse a facer unha produción propia de circo, coa linguaxe do circo, do teatro e do circo. A primeira vez que un centro dramático estatal se atreve a facer unha produción propia única e exclusivamente coa linguaxe do circo e neste caso saiu serie Clopen, que está dirixida por Pablo Reboleiro, con dramaturxia de Clara Gallo e Pablo Reboleiro, está tamén Marcos Petete Carballido e Marta Alonso na configuración do que foi todo o traballo de dramaturxia e nós estamos aí posibilitando que houbera esta ou facilitando ou falando co centro, coa institución para que se dese esta situación e agora remata no Salón Teatro este domingo e empeza unha xira hasta mediados de novembro e a partir de 2026 estamos xa nos coa xira. Moi felices, está tendo un super éxito, está todas as fins de semana sold out, está de mércores a domingo, quedan todavía entradas mércores, xoves e venres, pero poucas xa, a 6 da tarde no Salón Teatro, e serie Clopen, bueno, a verdade é que un traballazo por parte do elenco, 7 artistas e por parte da equipa técnica, pero é que o público todos os días se está ve. respondendo. No, é que é moi emocionante, bueno, pois este traballo que levamos tempo facendo, que visibiliza o circo dun xeito moi próximo e que lle dá, bueno, pois que fala tamén de temas neste espectáculo moi necesarios, moi potentes a través da figura da protagonista que é un adolescente e bueno, convido a que todo o mundo que todavía ou que teña ganas que se achegue pase polo teatro polo Salón Teatro. Polo Salón Teatro, sí. Polo Salón Teatro. Belén, quedanos uns minutiños, gustaríame que, bueno, sodes actualmente 4 persoas as que conformades Pista 4, non? Bueno, somos os socios de Pista 4 somos 4, Aitor Garuz, Pablo Reboleiro, José Espósito e eu, pero realmente Pista 4 conforma unha gran familia de moitos artistas, de moitos compañeiros de dirección, de música, de escenografía, de iluminación, de vestiario, de dramaturxia, bueno, e seguiría que levamos 20 anos, bueno, pois que levamos 20 anos xuntos. Por iso que agora chegamos tamén a un premio nacional, pero penso que é un traballo de todo un percorrido, de toda unha xeración, que o decía ao principio, e demostrando que hai oficio, que hai un oficio detrás de todos estes anos. Que novos soños ten por diante Pista 4? Pois Pista 4 agora estamos coa 10ª edición, todos son anos redondos, coa 10ª edición do D10, que é un encontro de formación e innovación en circo que facemos. Que tamén destacou o Ministerio de Cultura. Sí, porque, bueno, fomos como pioneiros no primeiro ano en facer este tipo de encontros. Foi, cando fixemos os 10 anos, en vez de facer unha festa, o que decidimos foi facer un encontro de coñecemento que revertise na comunidade circense e tamén en outros artistas ou persoas achegadas da escena e facemos xa 10 anos. É un encontro que empezamos como moi pouquiño a pouco, é mellor pouco, pero ben feitiño e que a xente o aproveite, onde se posibilitan laboratorios, se posibilitan espectáculos, se posibilitan charlas. Agora o que fixemos nos últimos anos tamén foi expandir e facer rede, entón estamos en colaboración con la Granerie de Toulouse, que é un centro de artes circenses moi importante a nivel Europa, que xa leva 4, este ano vai ser o 4, que xa leva colaborando con nos en diferentes laboratorios, e queremos abrir tamén que estamos aí, abrir a Portugal. Isto vai ser a finais de novembro, hai espectáculos, van a sucederse no Salón Teatro, na Cidade da Cultura tamén entra a colaborar xa dende o principio, e o ano pasado e este ano repetimos coa nosa presenza no Culturgal, onde tenemos diferentes actividades. E pechamos, máis ou menos pechamos, con unha das actividades que fai a Asociación Profesional de Circo, a APCG, que é a segunda entrega de premios Manu Lago. Manu Lago foi o noso socio falecido hai 6 anos e agora temos
pois uns premios que levan o seu nome e que serán os que pechen a parte de exhibición do de 10 ao 30 de novembro no Salón Teatro con unha gala, bueno, que é unha actividade que dirixe e que coordina a Asociación Profesional de Circo de Galicia. Bueno, moitísimas iniciativas por diante. En este a piques de conmemorarse ao vosso 20 aniversario, 2 décadas de trayectoria, como definiríades nunhas palabras moi cortiñas o voso estilo de Pista 4? O noso estilo é, nunhas palabras moi cortiñas, madre mía, podería decir... Mira, falando onte, podería decir que somos como un pouco a metáfora co espectáculo que temos de Orquesta de Malabares. Pista 4 é como unha sinfónica onde cada un toca un instrumento, se especializa e que logo vamos todos e facemos unha melodía maravillosa. Penso que todas as partes de todos os axentes que conforman Pista 4 pois son eso, como músicos, que forman unha sinfónica e que xuntos traballando pois formamos unha melodía que lle chega ao espectador da maneira máis maravillosa. E donde o humor, insisto, sempre é como o fío conductor e é un humor moi característico que xa leva con nos moitos anos e que o público identifica moito. Pois, Belén, foi un placer este tempiño de conversa contigo. Parabéns por este premio, parabéns por esa trayectoria de casi 20 anos. Que vaya todo moi ben por Fuerteventura, que, como ben dis, mañá colledes o avión para lá. E nada, que estaremos moi pendentes pois de todos eses espectáculos de Pista 4, espectáculos para todos os públicos, e que sigades producindo soños durante moitísimos anos máis. Moitísimas grazas a vos.